Como vai a ser o desenvolvemento da Primeira Guerra Mundial? Bueno, a verdade é que os plans dos distintos países esperaban que a guerra durase poucos meses. Pero vai a ser o fracaso destos plans e a prolongación do conflito bélico durante 4 anos o que vai a dar lugar a que as consecuencias do mesmo sexan tan dramáticas e tan importantes. De feito, aquí ven o spoiler, a guerra vai a finalizar ca vitoria da Triple Entente, fundamentalmente despois de 2 acontecementos. En primeiro lugar, a retirada rusa do conflito a raíz do triunfo da Revolución Bolchevique e a incorporación dos Estados Unidos de América de parte dos países da Entente. Os países beligerantes e as fases do conflito. A guerra, podemos decir que a pesar de ter unha orixe europea, acadou unha escala mundial fundamentalmente porque vai a implicar aos principais potencias políticas e económicas do mundo, pero tamén aos seus respectivos imperios. De feito, progresivamente, a medida que o conflito iba incrementándose, novos países foron sumándose ao mesmo ca esperanza de ir obtendo, pois, distintos réditos. Así, os imperios centrais, que é a Triple Alianza, recibiron o apoio de Turquía e de Bulgaria, na mentras que a Triple Entente recibiu o apoio de Rumanía, de Grecia e dos Estados Unidos e, chegando casi ao final do conflito, tamén de Italia. Como digo, neste conflito non só interveñen países europeos e os Estados Unidos a partir do ano 1917, senón que tamén nos atopamos ca participación de países de América e de Asia, aínda que, todo hai que dicilo, a súa implicación non foi nin moi activa nin moi importante. A Primeira Guerra Mundial vai a durar 4 anos, dende 1914 ata 1918, e nela podemos distinguir 4 fases principais: a guerra de movementos, a guerra de posicións, a crise do ano 1917 e a ofensiva final do ano 1918. A guerra de movementos no ano 1914 responde, en certo modo, ao plan alemán que preveía unha rápida vitoria sobre Francia. Decir, eles contaban que unha vez derrotada Francia, tendo en conta o escaso nivel de industrialización que ten Rusia, que en teoría debía de ralentizar a movilización do seu exército, como digo, buscaban derrotar primeiro a Francia e despois, con toda a súa forza, atacar a Rusia, evitando así ter que combatir en 2 frontes diferentes. Este plan, ao mesmo tempo, pretendía desenvolver a súa estrategia de invasión de Francia atravesando Bélxica, que foi precisamente este acontecemento o que dá lugar á incorporación do Reino Unido no conflito. Esta estrategia alemana vai a fracasar de plano, basicamente porque van a ser detidos en setembro do ano 1914 na batalla do Marne. Tamén é certo que Rusia vai a forzar ao máximo a súa situación, incluso pagando un precio, un custo moi alto dende a perspectiva material, pero sobre todo humano, para poder axudar a Francia. Así vai a lanzar unha ofensiva claramente precipitada sobre Alemania, que vai a ser parada, os rusos van a ser derrotados de unha forma casi humillante en Tannenberg e nos lagos Masurianos, en setembro de 1914. Pero
a pesar desta derrota, consiguen deste modo salvar París e obligar aos alemáns a desplazar unha parte sustancial do seu exército cara ao leste. A segunda fase do conflito vai a ser a Guerra de Posicións, que se vai a desenvolver entre 1914 e 1917. Esta Guerra de Posicións a esta Guerra de Posicións chegamos basicamente debido ao fracaso da ofensiva alemana e tamén ante a necesidade de consolidar as posicións gañadas que dan lugar á estabilización das distintas frontes. É aquí donde surden algúns dos rasgos máis salientables e máis identificables do que é a Primeira Guerra Mundial. A guerra de trincheiras, as dificilísimas condicións de vida na fronte, os bombardeos masivos, os recursos á guerra química. Todos estes elementos van a topar a súa máxima expresión durante esta fase do conflito. De feito, como digo, neste período van a cadar un gran protagonismo as tácticas defensivas fronte ás tácticas ofensivas. Xa que non podemos gañar, vamos a intentar non perder. Os alemáns van a intentar romper a fronte na batalla de Verdún en febreiro de 1916, pero non o consiguen. E os británicos, pola súa parte, tamén o van a facer na batalla do Somme en xulio de 1916. Tendo o mismo resultado fallido. De feito, a pesar de que os resultados militares de ambas as dúas ofensivas van a ser moi escasos, o volumen de pérdidas humanas van a ser tremendas, van a ser absolutamente dramáticas. A constatación da imposibilidade de romper as líneas enemigas van a dar lugar a que se busquen alternativas atacando os seus rivais en zonas secundarias. Así vemos como no Mediterráneo os británicos intentarán tomar o Bósforo e o Estreito de Dardanelos buscando illar a Turquía, pero van a fracasar na batalla de Galípoli no ano 1915. Unha batalla de Galípoli que, por certo, aparece bastante ben retratada na película do seu mesmo nome, que ten, se mal non recordo, a Mel Gibson de protagonista, e que nos mostra a realidade de esta situación bélica dende a perspectiva dos soldados australianos que participaron nela. Xunto ca zona do Mediterráneo tamén podemos ver como se buscarán alternativas para vencer e debilitar aos enemigos tanto en África como en Asia. E aí podemos ver como as colonias alemás foron conquistadas polos británicos e polos xaponeses, que se incorporan precisamente ao conflito bélico buscando a súa vez a rapiñar algo, conseguir sacar algún tipo de beneficio. Por último, o terceiro espacio, o cuarto, xunto co Mediterráneo, África e Asia, e o último espacio de conflito vai a ser Oriente Próximo, xa que os aliados van a ocupar as posicións otomanas de Palestina, de Siria, de Arabia e de Irak. Que isto, ademais, vano a facer coa axuda dos nacionalistas árabes, que buscan a súa vez saír do yugo da dominación otomana que os viña sometendo dende moito tempo atrás, buscando a súa vez poder formar ou crear unha nación independente. En paralelo a esta situación, vemos como se vai a desenvolver o conflito naval. Un conflito naval que ao final
terá importantes consecuencias. Así, neste conflito naval, vemos como a flota británica busca bloquear os portos alemáns, debilitando deste modo a retaguardia ao boicotear, ao sabotear as liñas de abastecemento. En contrapartida, os alemáns, obviamente, van a intentar responder e farano desenvolvendo o que se denomina a guerra submarina, torpedeando todos os barcos que ou ben levan a bandeira dos países da Entente ou que buscan comerciar con eles. O ano 1917 vai a resultar o ano decisivo dentro do conflito. Basicamente porque nesta data se introducirán unha serie de cambios que ao final resultarán determinantes para o resultado do conflito bélico. Por un lado vamos a ter o impacto da Revolución Rusa. En Rusia, no ano 1917, vai haber unha revolución que acaba destronando ao zar e impulsando un goberno comunista. Este goberno vai a chegar, entre outras cuestións, ao poder baseado na promesa de abandonar o conflito. Un conflito que o leva a asinar o Tratado de Brest-Litov, polo cal abandonarán a guerra ao mesmo tempo que lle ceden moitos territorios a Alemania. Por outro lado, xunto ca Revolución Rusa, vemos como neste mismo ano Estados Unidos entra na guerra. Estados Unidos hasta este momento declarárase neutral, pero é certo que vendía moitos produtos e prestaba moitos cartos ás potencias da Entente. A pesar de que os alemáns intentaran por todos os medios evitar que Estados Unidos entrara no conflito, ao final vai a ser o afundimento do barco Lusitania o que provocou que este país entrara de modo definitivo no conflito. Cuestión que vai a resultar determinante ao sumar máis de 1 millón de soldados ao exército da Entente e ademais tamén ao sumar unha potente industria para este bando. A ofensiva final darase no ano 1918 e vai a dar lugar ao final da guerra. Decir que a retirada rusa permítelle a Alemanha acometer unha última ofensiva, pero que resultará fallida, e que a ofensiva aliada posterior, sumado aos problemas internos das potencias centrais, das potencias da Triple Alianza, acabarán provocando o fin da guerra. Así vemos como Austria e Hungría debe facer fronte a importantes movementos independentistas que xurden no seno do seu territorio, e en Alemania os conflitos sociais derivados do longo conflito tamén van a ter un gran protagonismo, ata o punto de que vai a incapacitar a estes dous países para resistir a ofensiva aliada e vai a dar lugar a que se rinden, poñendo fin á guerra no ano 1918.